Que tal, como están? Benvidos. Xa saben que estamos nunha semana de entrevistas co representantes municipais en Santiago xe o turno de Alejandro Sánchez Brunete, voceiro do PP. Con ele imos comentar as últimas novidades na cidade. Alejandro, benvido, moi boas. Hola, boas tardes. Pois toca, como non podía ser doutra forma, no día despois desa estancia de Angela Merkel e Mariano Rajoy aquí en Santiago, toca facer valoración. Se afixe un balance esta maña o alcalde en rolda de prensa. Pero ¿con qué nos podemos quedar con esta visita a los dos mandatarios? Bueno, eu me quedo co reconhecemento que supón para a cidade, non? Ás veces podemos ter a sensación de que Santiago é unha cidade situada na periferia de Europa, isto non é exactamente certo, porque hoxendía, en día, pois, gracias sobre todo ter un aeroporto internacional, esa condición de periferia física queda atenuada, pero sobre todo no aspecto simbólico, no aspecto afectivo, no aspecto cultural, Santiago non está na periferia de Europa, Santiago está no corazón de Europa, eh, ese é o motivo polo que tanto a canceller alemana como o presidente de goberno, pois, decidiron elegir esta cidade pois pues para manter unha unha reunión previa á reunión que va a manter dentro dos días no Consello Europeo. A nivel internacional entón entonces esta reunión fora xa dos contidos concretos que eles trataron no seu encontro que para iso era, para Santiago tamén ven, ven como promoción turística, non? porque achegou a, a cidade a moitos lugares. Eh, evidentemente, non se pensamos foi o que teríamos que pagar, por exemplo, con a campaña publicitaria ou promocional eh, que tivese o mismo impacto informativo, o mismo impacto comunicativo que tivo a presencia de Angela Merkel en, en Santiago, en Galicia, pues estaríamos hablando de una cantidad muy importante de cartos. ¿no? eh, pois esa campaña promocional se fixo a través dos medios de comunicación e saiu, saiu de balde. E sobre todo, bueno, pois estamos falando de que Vigo Santiago pois unha persoa moi relevante no concerto europeo, no concerto internacional, e xa digo, isto é un motivo de, de prestixio para a cidade. Esta é unha cidade que acolle con especial cariño a todos os peregrinos e probablemente os máis humildes cun cariño especial, pero tamén acollemos con unha especial consideración e cun especial interese pois a visitantes eh, fin, tan destacados como é a cancellera alemana. No que xa o discurso, polo que nos puderon explicar tanto Mariano Rajoy como Angela Merkel na comparecencia ante os medios de comunicación, Angela Merkel felicitou a Mariano Rajoy polas súas políticas, pola maneira na que se está a xestionar a saída da crise en España, eh, Mariano Rajoy tamén apoiou as políticas que se van a cabo dende a Unión Europea, como ve todo ese discurso? Como se ve dende o, partido aquí en Santiago? Bueno, o que vexo é eh, que en un moito tempo eh, o discurso ou as mensaxes que, che, que podían chegar dende Alemania ou dende outros puntos de Europa pois eran mensaxes eh, críticas, non? É dicir, eh, eran mensaxes eh, pois efectivamente non moi favorables as políticas que se desenvolvían en España onde antes había crítica ou xe o xeo que hai son parabéns. Eh, falase moito de que Angela Merte, de, de pois, eh, o paradigma da austeridade, que la nos impuse a austeridade, pero, bueno, hai que decir que, ainda que na austeridade ou as políticas de austeridade non resulten gratas nun momento dado, as veces son necesarias e eh? foron necesarios en realizar determinados axustes para, a partir dai, poder desenvolver políticas económicas de maior estímulo. Os que non están nada de acordo con, con ese discurso son os membros do BNG, onde falábamos con Rafa Vilar, con Fegero do Bloque, aquí en Santiago, E, de feito, xa expresar expresaron claramente nesa manifestación que se convocou paralela a esa estancia de Angela Merkel e Mariano Rajoy nas inmediacións da, da Praza do Obradoiro. Que lle parece esa, esa reacción do BNG, esa, esa actitude que tomaron ante esta visita? Bueno, me parece unha actitude un tanto antisistema, e eh, un tanto absurda, non? é dicir, isto de facer un chamamento para que a xente saia á rúa a boicotear a visita, dicir, de dicir, dunha persoa distinguida, dunha persoa que nos pode reportar beneficios á cidade, porque igual, falábamos antes da promoción que isto supón, sobre todo pois, no mercado turístico alemán, e facer, como digo, chamamentos a xente que salga á rúa pois, a, a subiarlle ou a agarrarlle ou De a descualificala, pois non me parece como un exercicio de moita lealdade coa cidade ou de moita responsabilidade. Eu penso que se pode disentir, de dicir, dun de determinado político, dun de determinado mandatario europeo, pero que hai eh, canales e hai foros máis adecuados para facelo. Eh, en fin, non, non me parece como moi normal, pero supoño que isto forma parte dos, dos propios rituais eh, do BNG, que saía a rúa, e eh, pois montar algún, algún numerito. Non? E, pero, lamento que isto sucedese, pero, bueno, tampouco foi máis alá, nin, nin penso que ensombracese moito a, a visita da canciller alemana, non? Lamente, un pequeno incidente que houbo, pero... En fin. De feito, esta maña o, o, alcalde era bastante máis duro con esta manifestación convocada polo, polo BNG ONTE, dicía que lle parecía un erro político e que era facer dano innecesariamente. Bueno, eh, que é así, que decir, que non hai ninguna necesidade, eu non sei calé a vantaxe ou o proveito, é dicir, que se pode sacar Bueno, pois pues de programar pois pues, unha manifestación un tanto hostil eh en un día pois pues, tan sinalado para a cidade, a verdade é que non o entendo, non? E, Na cidade hai muitísimos espazos para manifestarse e non creo que se sea necesario pois eh de algún xeito intentar pois acorralar pois a a unha mandataria eh, europea e que non lleve vexo calaí a loxica, non Porque, de alguna maneira pois damos unha mala imaxe da cidade e temos a posibilidade de, de promocionar a cidade como unha cidade acolledora pois non parece como moi adecuado pois, eh, que eso se interfira pois, con determinado tipo de, de descualificación. A verdade é que eu tampouco entendo, non, non entendo. Ter, con todo o respecto pois, a liberdade de expresión que ten a xente, pero eu penso pois, que esa liberdade de expresión se pode, como decía antes, manifestar noutros foros ou noutros momentos. Eh, Dicíalle esta mañá en roda de prensa unha compañeira da prensa o alcalde se non entendía que aproveitaran ese momento, porque o alcalde tamén nos dicía, hai outros momentos, outros lugares para facer estas manifestacións, para estas protestas pero en realidad, non che parece tamén un pouco lóxico que que aproveitaran a presenza da, da chanceler Alema para para facer a protesta ou e que a mí non me parece lóxico, me parece unha falta de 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 cortesía absoluta, non? Un rasallana na na escasa educación, mm. cero, con todo o respeto que xa digo a xente ten para mm. manifestar as súas conviccións, pero penso que un pode manifestar as súas conviccións noutro no momento, noutro no lugar, pero non hai ninguna necesidade de situarse a escasos metros é dicir, de un visitante ilustre e de descualificálo, non o entendo. Non sei se, por exemplo, pois o Venega lle gustaría realizar ou pois, eh, manter unha reunión, por poñón, exemplo, en París, en Francia, que é un país moi centralista, onde os nacionalistas, nacionalismos periféricos non teñen moita cabida, celebrar ali un encontro e que lle fosen a rodear, a subiar... De verdade que non o entendo. Una concentración unha marcha que se convertiu finalmente nunha marcha porque ia a ser na praza da Quintana, logo tamén intentaron achegarse un pouco máis á praza do Obradoiro e durante esa marcha houve algún incidente mm. coa policía como vostedes xa apuntaba sí. antes aí que quedar hai que sacar máis ben importancia ou que, que, sí, que nivel de importancia eh, lle damos eh, aí? un testemunha do que pasou e non, vamos, non foi gran cousa si lamento pois que, que se vise implicado Rubén Cela, que, bueno, portavoz de BNG e compañero da corporación, eu teño por unha aprecio personal, levou un pequeno golpe e, eu o sinto, pero claro tamén hai que entender que a policía realiza unha función de acordo ao principio de legalidade, se a policía establece un determinado cordón ou un determinado control de acceso, hai unha limitación por razóns de seguridade de acceso a unha praza o que non se pode facer é violentar digamos, ese cordón policial e intentar pasar sí ou sí o que houve foi unha pequena bueno, un tirantez, algún golpe que houve pero bueno, é dicir, que a actitud da, da policía parece unha absolutamente proporcionada, por suposto o que non entendo, xa digo, é que xa hai unhas determinadas normas de seguridade e se intenten saltar esas normas de seguridade, de que hai que entenderlo, o que decir, é unha persoa relevante, unha visita deste de tipo, esixe lógicamente manter pois pues, un unha certa zona, un certo ámbito de perímetro pois pues, de de seguridade, xa non por razóns de cortesía que apuntaba antes, simplemente por razóns de seguridade. Dicía vostede que foi testemunha de, de ese incidente, non sei se tivo vostede que que intervir ou se no, tivo no, que no. achegarse no, para ver cal era a situación. Era no unha competencia, unha competencia da Policía Nacional, da Policía mm -hmm. Local eh, non participou digamos, de, de situación porque a policía local ten comentadas outras funcións, tamén participou activamente eh, no bo desenvolvemento no aseguramento do bo desenvolvemento da visita da cancillera alemana, sobre todo pois, pues, no hábito do tráfico, etc. etc. Pero eso bueno, pois pues, foi un incidente que houve coa policía nacional que a que ten digamos, encomendada a función da seguridade pública deixando xa a marxe o que foi esa manifestación, é o fío de, de que esta visita de Merkel e de Mariano Rajoy supónse que é positiva para a promoción da cidade, esta mañá tamén nos falaba o alcalde doutro outro evento, porque imos de acontecemento un acontecemento, podemos decir, do outro evento que é a Volta Ciclista a España, que chegará o 14 de setembro aquí a Santiago como final da carreira, será a última etapa, como podemos tamén valorar este acontecemento que é ben diferente, non imos un pouco de, de un acontecemento político a un deportivo. Bueno, o primeiro faría que unha valoración personal ou sentimental, para os que xa non somos novos de todo, a Volta Ciclista pois é unha acontecemento deportivo pois cuasi mítico, non? Eu a unha xeración é dicir, que sí que máis ou menos puido ver deportes en televisión, pero non había o mellor tanta oferta eh, deportiva a través dos medios de comunicación como a IOSIE, e a volta ciclista era probablemente o acontecimento deportivo do ano, non? Tiña unha masia especial, paralizaba prácticamente o país, paralizaba as clases, eh, casi se retrasaba o acceso ao centro de traballo e todo o mundo pendente da volta. Eu non sei agora se, se entre os máis novos eh, as voltas ciclistas, a volta ciclista a España, o Turo, o, o Giro, pois seguen tendo, digamos, esa mesma porcentaxe de, de adeptos que tiñan, por exemplo, para xente da miña xeración ou para xente que ainda é maior. Eh, por lo tanto, dentro dun de punto de vista sentimental, pois pues, é un acontecimento deportivo, bueno, pois pues, que que me fai lembrar momentos pasados e que, eh, que valoro eh, que en alta estima. Non? para a cidade pois acoller a etapa final da da volta é, é un privilexio, é unha tamén unha oportunidade impagable porque estamos falando non dunha etapa calqueira, estamos ata falando dunha etapa final que vai ter un impacto eh, informativo en moitísimos países do mundo. Eh, eh, xa digo, unha unha oportunidade magnífica para promocionar a cidade, eh, para promocionar sobre todo esa esa praza do Obradoiro, a propia cidade da cultura, pero pero especialmente despois a Praza do Obradoiro que é onde, bueno, pois, finaliza finaliza a volta, non penso que un dos mellores escenarios que hai que hai no mundo. Que pasa que no caso de Santiago de Compostela San que decir que temos escenario, pero que temos moito máis que escenario, que temos tamén toda unha serie de servizos e de infraestructuras capaces de acollar unha volta. Santiago é unha cidade que ten, como dicíamos antes, un aeroporto internacional, Santiago é unha cidade eh, que ten moitísimos servizos, que ten servizos hospitalarios. O ano pasado tivemos desgraciadamente a oportunidade de demostrar a capacidade, digamos, de, de reacción ante unha emerxencia. Entón, unha cidade que ten escenarios e que ten tamén moitísimos servizos dizos para acoller eventos eh tan complexos como unha volta, porque unha volta eh, mobiliza a moitísima xente, non me refiro solamente eh os corredores, os non sei cantos serán agora, cento e pico corredores que van no pelotón, senón que mobiliza todo, decir, un equipo logístico inmenso e tiben aí a nosa oportunidade de vivir unha volta, bueno, unha etapa Unha volta, así entre bambalinas e eh, é eh, un un mundo, non? Todo o que se moviliza e ademais eh, pois este ano na etapa final pois non somente imos desfrutar da, da, da etapa final da volta sino que vai haber tamén unha, como unha especie de volta para os nenos pequenos eh, vai haber actividades lúdicas tamén para os nenos pequenos, vai haber un espectáculo eh, de luz e de son na Praza do Bradoiro, vai haber un concierto en definitiva que vamos falar de deporte pero imos falar tamén de, de unha actividade cultural e sobre todo Santiago vai volver a, a, a ter unha un impacto decir, en medios nacionais e en medios internacionais. Esta maña coñecíamos as cifras exactas de, de investimento que fai tanto a Xunta como o Concello con este evento deportivo. Dende a Xunta 300.000 euros se aportan, dende o Concello o investimento é de 20.000 euros. Que pensa que pode pensar a xente con, con respecto a esta inversión? Porque Bueno, Siempre eh, se está muy pendiente de haber cantos cartos eh, utilizando con sello para, para cada bueno, cosa. Eh, ¿no? en, en este caso, eh... é un investimento moi eficiente porque é unha cantidade moi pequena e os rendimentos de coñecemento da cidade pois van a ser moi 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 altos. Si sí, é certo que, que bueno, aí si sí, que quero dicir que máis lado do investimento económico, hai un investimento en capital humano porque bueno, eh, ter que mobilizar tamén a moito personal do concello, pois particularmente a policía municipal, non me cansarei nunca, bueno, pois de destacar o, o papel que neste tipo de eventos desenvolve a policía municipal, protección civil, que tampouco me esquezo delos, os bom bombeiros e, sobre todo, pois, pues, tamén as empresas concesionarias, moitas empresas concesionarias do Concello, pois, pues, eh, do de servizo de limpieza, de iluminación, parques e xardins, etc., etc., que hai que mobilizarlos, precisamente, pois, pues, non sei se si é non pasado mañán temos unha, unha reunión de coordinación porque hai moito, hai moito que coordinar, non? Estos son espectáculos pois moi vistosos se si unos veen na televisión, pero realmente a xente non coñece todo o que é necesario poñer en orden, regular e eh, coordinar para que todo para que todo todo saia estupendamente. Estou vendo aquí, bueno, pois a cidade da cultura que tamén unha un magnífico escenario e a volta a outra magnífica posibilidade de, de promocionar e, sobre todo, de conectar pois, a Ciudad da Cultura co, co Casco e exactamente coa Catedral de Santiago. Cidade da Cultura que será o punto de partida desa de etapa que é unha contrarreloxo, irá nun circuito urbano dende sí. a Cidade da Cultura ata a Praza do Obradoiro, precisamente lle a preguntar se si xa estaba máis ou menos mirado como ia ser o, bueno, o dispositivo que sí, se, sí, se vai ahí organizar, é. pero aínda no, falta entón no, digamos, no? que a policía o ten, digamos, perfectamente eh, organizado o circuito na cabeza, eh, o sea, vamos, temos toda unha relación de todo o que é necesario, o sea, se xa, xa avanzou bastante no traballo, pero ainda pois, pues, queda unha reunión de coordinación, porque, como digo, eh, son moitos os profesionais eh, bueno, pois, pues, que teñen que poñarse de acordo pois, pues, para que todo saia perfectamente. Porque todo un acontecemento, como, como dicimos, non sei se hai algunha cifra de canto a, canta xente vai a, a estar nese dispositivo ou iso ainda hai que ir pechando, como dicimos, ainda flecos. bueno hay que ir pachando ainda flecos y no tengo una cifra exacta que dar pero evidentemente esto va a ser una movilización muy importante tanto de policía municipal como de protección civil como de otros cuerpos. vai haber, por tanto, cortes, non, na nas cidades, sí, cortes bueno, de circulación, pero iso bueno, eh, iránse dando os pertinentes avisos. Evi evidentemente, de eh, todo será avisado, será avisado contento, po, pero son inevitables, evidentemente, os cortes, eh, tratándose dun circuito urbano que comeza pois na Cidade da Cultura, chega a catedral e eh, pasa pois por Fontiñas, por San Lázaro, por Amien e xa despois vai desembocar pois por Praza de España, en Calletano 23 ata chegar xa finalmente a catedral que unha meta, nunca ca mellor dito, tantas veces temos te falado eh, de Santiago como meta do camiño, en esta ocasión, pois, pues, o concepto de meta cobra, cobra todo, todo o seu sentido e toda a súa dimensión, claro. Hai que decir que o mellor podemos considerar un privilexo que a volta chegue a, a Santiago, porque hai que decir que a, a final sempre en Madrid. Sí, bueno. Sou eh, outra vez, foi tamén en que, en Santiago. Claro que non, é que non falamos precisamente de dunha etapa, digamos, ordinario da volta, falamos, digamos, do final da volta, non, que normalmente pois era sempre en Madrid, que no caso pois lo asociamos os campos elixios e que nesta ocasión pois asociamos a Santiago de Compostela, non? Eh, Eu non sei que será máis bonito se vela en directo ou ver, por exemplo, as imaxes de televisión da propia praza, decir, que temos unha praza que a veces non somos conscientes do, do valor estético desta praza. Non Decía García Márquez que era pois, a praza máis bonita do mundo, non sei se decía con permiso de alguna praza italiana, pero vamos, que que era do mellor que teñamos no mundo, eh, me parece que así máis 60 de televisión pois, van a ser espectaculares ste de pouco tempo aínda na, na Concellería, non sei se lle supón un reto ao seu departamento un evento deste tipo no que, como estamos comentando, hai que cortar a circulación. No, tal lúas hai que que organizar sí, un gran sí. dispositivo non No é eh, un tanto paradoxal, un tanto curioso, pero teño que decir os maiores retos ao mellor son cuestiones moito máis miúdas, problemas ao mellor que teñen os vecinos individualmente neste caso, digamos, o reto non é meu, eh, digamos, dos COE, sobre todo eh, dos inspectores de policía, que son os magníficos profesionais, eles eh, evidentemente, pois, algún sitio, pois de algún xeito, pois, vai descargan de certa responsabilidade, teñen moito oficio eh, na realización, de este, no aseguramento deste de tipo de, de eventos, e eh, teño plena confianza, plena, plena confianza neles, digamos, o que teño que estar un pouco, pois, pues, efectivamente, informado e atento, e poñer a disposición deles, por se, eh, bueno, pois hai que falar, eh, facer de interlocutor, pois ante determinada entidade, pois facelo, pero eh, temos unha policía local que cun bo facer acreditado durante moitos anos. Falaba vostede de, de problemas miúdos do, dos veciños, non sei se chamarlle miúdo ou non tan miúdo, pero temos agora mesmo un corte de, de, do suministro de auga por no. mor das obras en Basquiños, un corte que remata esta noite, ás 10 da noite, no. comezou ás 10 da mañá, e parecía que había algún, algún malestar, non? Bueno, é, eh, é eh, normal que decir, quedarse sin agua debe de ser unha... Bueno, debe de ser non, é eh, unha das peores sensacións que un experimenta, que afortunadamente, pois, pues, agora xa non é algo habitual na cidade, os que xa temos caridade, lembramos, pois, pues, eh, cortes máis frecuentes, eu pues, eh, lembrarei sempre a miña nai dicendo Estamos sin agua, é sea, que evidentemente aquilo era eh, unha incomodidade, oxe, afortunadamente os cortes pois non se non se non se producen, produciuse en esta ocasión eh, foi avisado ser con con antelación suficiente e produciuse eh, d'un xeito inevitable, é ser, a obra dos vasquiños é unha obra moi complexa polo que atinxe as canalizacións e non había máis remedio que cortar, ser, o que pedimos é comprensión aos veciños afectados, porque ademais por aí, bueno, pois se circula unha unha condución de auga, decir, de moitísimo volume volumen eh, que dá servizo a moitas eh, zonas do casco histórico e, bueno, pues, efectivamente, pode haber moita xente afectada. despedimos pedimos comprensión, pero, bueno, é o que ten a obra. Hai mm, un momento no que hai que cortar, non había outra eh, posibilidade. O que si teño que decir que tanto dentro do punto de vista da execución da obra como do de punto de vista do que debe do acceso dos residentes ou de outras persoas a zona do Basqueños, eh, deixamos moi claro dentro do primeiro momento a, a, a empresa e a empresa en ese sentido tamén respostou, deixamos moi claro pois, que queríamos eh, minimizar eh, o máis posible os, os efectos desta obra, que é unha obra necesaria. Non? A obra dos lasquiños eh, ten, digamos, como dúas capas, eh, unha capa externa de reurbanización que se verá no seu momento, vai quedar pois, unha rúa pois, moito máis transitable para a xente, eh, E, eh, pero despois tamén ten, digamos, unha capa eh, subterránea que todo o que afecta as canalizacións, que é moi, moi, moi complexa, non? Moi complexa. Non sei se estaba previsto que houbera este, estes cortes no suministro, porque sempre pasa, ou sempre, ás veces pasan algunha obra que ao excavar atopanse as canalizacións peor do que se pensaba que estaban, non sei se houve algunha no, sorpresa me, neste caso, xa eh, se agardaban. Vamos, eh, non é a miña concellería, pero vamos, supoño que non había, digamos, maior eh, sorpresa neste punto, si é certo que poden aparecer outras sorpresas, eh, zonas de roca, outras complicacións que sempre poden hacer unha obra, pero neste caso si se sabía que as canalizacións pois pues, estaban en moi mal estado e eh, que había que había que eh, evidentemente, a renovar, evidentemente renovar pois, pues, unhas canalizacións de agua con semellante volumen implica inevitablemente que durante algunhas horas se produza un corte. Nunca hai un momento idóneo para cortar, porque non o hai. Uh -huh. eh, en algún momento ten que ser. Anunciouse con a antelación de vida. Xa sei que isto pues, non, non compensa en primeira instancia pues, a incomodidade e, sobre todo, os trastornos que o mellor pues, para a xente que ten un negocio puido suponer no día de hoxe. Pero o resultado final da obra si vai compensar, eh, bueno, outro problema que supoñen sempre as obras son os cortes de tráfico. Como se está a levar agora que xa leva días en obras esta rúa? Se anunciaron previamente os desvíos, as distintas sí. alternativas que podían tomar os condutores? Está todo a marchar ben? Sí, de momento todo marcha con normalidade, o transporte urbano tamén funciona con normalidade, non é retraso de ningún tipo que pasa que, bueno, tamén ten que ser eh, realista ou ten que ser honesto e eh, dicir que eh, o verdadeiro momento no que se pode evaluar eh, a movilidade, as resultas destes cortes de tráfico, pois chegará pois, agora pois, prácticamente en 10 días ou 12 días, pois cando comencen os colexios. Agora, evidentemente, non hai moito tráfico na cidade e será pois, dentro dun par de semanas cando teníamos que evaluar eh, bueno, a verdadeira afectación dos cortes de tráfico á movilidade e as obras de de Basquiños, non quero despedilos sen ir a, a outras obras que xa non son obras que referímonos á rúa de Galeras onde estaba prevista ese proxecto de construción dunha rotonda, entrada a un parking privado que utilizaría unha zona verde, deu marcha atrás este novo goberno local con ese proxecto, pero protesta a oposición de que o alcalde e o goberno non está a ser claro de se rotonda si sí, rotonda non xa se está convertindo un pouco, digamos, no culebrón deste verán. Bueno, bueno, tempo. vamos a ver. Eh Eu non sigo moitos pormenores de, de, digamos, eh, da licencia, porque deso se ocupa a Consellería de Desenvolvemento Urbano Sostible, pero si sí podo facer unha lectura política desto, de e a lectura política que fago é que a oposición, bueno, pois pues, intenta un xeito remexer, é, un problema que houve uns meses, eh, intentar manter vivo un problema que xa non existe, é, é, en este momento non hai ningún problema en galeras, eh, o alcalde mostrou ser receptivo, pois, uns veciños que mostraban unha especial sensibilidade respecto pois, a unha ...posible actuación al imprevista". que teño que decir que, bueno, a mí, sinceramente, tampouco que me parecese eh, unha afectación, é eh, dicir, moi gravosa, e eh, dicir, a ningún espazo verde, non? Pero te, é certo que, a mellor, as veces, cando, pois, pues, cando se proxectan actuacións, non solamente se teñe que proxectar actuacións útiles, sino que se teñe que proxectar actuacións que convenzan o vecindario. Pois pues, é certo que, no seu momento, pois, pues, houve uns veciños pois, pues, que, a lo mellor, o mellor, pois, pues, eh, pois, pues, se unha certa alarma polo que eh, polo resultado da obra ou polo resultado da actuación, que, en fin, non iba a ser especialmente gravoso para o interés eh, xeral, nin especialmente, nin absolutamente gravoso, penso eu, e, bueno, dizer, a cousa, pois, ao final, quedou en nada, entón, dame a sensación de que a oposición ten unha certa melancolía, unha certa tristeza porque onde había unha polémica xa non hai bueno, pois eh, realmente este goberno tomou posesión eh, cun, cun objetivo, bueno, con moitos objetivos pero un positivo claro entre, entre todos eles que eh, xerar o menor número de polémicas eh, facer as cousas do, do xeito máis consensuado posible Antes de rematar, sí que esta xa é a última pregunta. Simplemente, un... hai unha apreciación de, de datos turísticos, tamén se volvía a facer finca pé esta mañá, por, por isto, os acontecimentos que estamos a ter na cidade, que nos dan para falar moito de, de turismo, de, de promoción turística, non? como foi esa visita da que falamos, ou a Volta Ciclista a España que chegará en setembro. A Asociación Hostelería Compostela, está un pouco defraudada cos datos de pernoctacións na cidade din que son tres puntos por debaixo en xullo con respecto a xullo do ano pasado en cambio os datos do Instituto Nacional de Estatística son ben diferentes son 7,5 puntos máis de bueno, subida eh, eh... o alcalde o, o goberno local por suposto quedanse co, cos, datos co, cos datos do, do, do Instituto do, do, do Nacional de Estatística. Como con, se sí, entende isto? Pois pues, respóntalle con con dúas anécdotas ou con dúas curiosidades. Os números, eh, penso eu, que son a, a realidade argumental eh máis interpretable do mundo. Ás veces pensamos que os números son máis, máis obxectivos que as letras e os números ás veces son subjetivos, non? E cada un os interpreta como que o se queda o se queda coa fonte eh, coa que se quede quedar, que non? Eh, a respecto disto, digo, lle, o comento lle, que un día nunha tertulia radiofónica o señor Paco Reyes eh, ponían en riba da mesa os datos do INI pois, para cuestionar as políticas turísticas do Concello. Entón, valían os datos do INI e agora, cando os datos do INI son vos, entón, por exemplo, o señor Cela di que non valen os datos do INI. Nos, dende logo, nos quedamos do que os datos do INI, para ben ou para mal, en esta ocasión é para ben, porque os datos do INI que están indicando é que hai un aumento das pernoctacións, tanto das pernoctacións nacionais como das pernoctacións internacionais. No caso destas últimas, as pernoctacións internacionais, pois, batiuse un, un récord, o récord que había do ano do 2010. Por lo tanto, penso que, dentro o punto de vista turístico, se están a facer as cousas, xa non digo ben, penso que moi ben. Quedamos entón con eses datos, non? Por bueno. parte do goberno local. Sí, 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 sí dun, por suposto. Non hai máis debate para vostedes. Para nós, os datos do INI son unha referencia, decir, con todo o respecto á asociación de hostelería, non? Pois pues deixámolo aquí, agora sí, Alejandro Sánchez Brunete, voceiro do PP. Moitísimas gracias por acompañarnos. Nos voltamos mañá con máis entrevistas. Graciñas por atendernos.